Le foi onte a xefa, así que se toca buscar a ela quen é o xefe. Sí, moi ben. A quen lle vas poñer a estrela? A Jorge? Pois veña, colle a estrela. No, tens que arrastrala. Hasta ali. Moi ben. Jorge, dale logo. Séntale. Ben, que tens que facer? Vai escribir o seu nome, porque para ser xefe hai que saber poñer moi ben o seu nome. Pois yo sei poner mi nombre. Y yo sé poner mi nombre. Sí. Yo también. Pois cando non teñas monstruo, que seixas moi boa, Pues es mala. Tú no sabes. Lo que te va a hacer. ¿Qué es lo que te venga, Claro. Quitamos o monstruo e poñemos unha estrela, verdad? Moi ben, Jorge. Pasa a página. Tens que buscar a túa foto. Habla de un estrella A estrella de sheriff. Moi ben. E agora temos que poñer arriba de todo que? Martes. Hoxe é martes. No, márcoles. Mércoles. Que día de mes é hoxe? O 2. E do mes de? Xuño. E do ano? 2010, xa está ben. Ben, pois agora vamos a poñer da outra forma. O día 2 do mes. Contamos? Xaneiro, febreiro, marzo, abril, maio, xuño. Que mes é? O 6. Do ano 2010. Xa foi, moi ben, pois pasa a página. A ver quen sabe primeiro. Vale, en que estación do ano estamos? Primavera. Na primavera. Ben, que día vai hoxe? ¿Me tiene voz? Sol. Sol, moi ben, pois logo deixamos, abrimos a porta, ¿no? Nos vai a profe. Diego, estás? Sí. Hai que falar alto, Diego. Estás, sí. Laura, estás, sí. Jorge, estoy. Dani, estás, sí. Estrella, estás, sí. Ángel, estás, sí. Tere, estás, sí. Gil, estás, sí. Ley, estás, sí. Adolfo, estás, sí. Sí, capitán. Claro.